Foucellas e o seu mosquetón son seguramente a explicación máis clara dunha dúbida que temos co noso pasado. No ano 45 en Europa ganan a guerra os aliados, os demócratas e a Unión Soviética. E en cambio, en España, os que ganaron a guerra do 39 foron os aliados dos que perderon no 45, os aliados dos nazis e dos fascistas. Por eso non sabemos como entender o noso pasado. E xustamente a explicación máis clara desa complexidade é Foucellas. E tantos outros, non? Foucellas podría ser hoxe considerado como empecinado, Manmanus, o líder da resistencia noruega, incluso como Jean Moulin, pero en cambio aquel personaxe que utilizaban as familias ben para asustar aos seus nenos e as súas nenas para que dormiran pola noite. E en realidade era unha persona pacífica e normal que empuñou o mosquetón como fuxido, xustamente non querendo e porque houve un golpe de Estado.